Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Es lunes 1 de diciembre y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Hoy es el Día Mundial del SIDA y en Ourense hay 650 personas con diagnóstico de VIH. Por otra parte, el alcalde de Ourense, nuevamente investigado, esta vez por un delito de apropiación indebida. Además, el desalojo de la Plaza de Abastos sigue siendo un tema que preocupa. El presidente de la Diputación insiste en resolver el conflicto. Comenzamos. A Unidade de Enfermidades Infecciosas dá seguimento a 650 ourensáns con diagnóstico de VIH. Pese ao maior coñecemento da enfermidade e as súas vías de contagio en 2024, rexistráronse en Ourense 24 novos casos e 18 no que vai de ano. Os profesionais instan a intensificar a prevención mediante o diagnóstico precoz. Dirixida por Ricardo Fernández, a Unidade de Enfermidades Infecciosas leva, desde a súa creación a finais dos anos 80, o seguimento das persoas diagnosticadas de VIH en Ourense. Lonxe de ser unha enfermidade extinguida, de ano en ano detectanse novos casos, 18 no que vai de 2025, unha cifra que lembra que a transmisión segue activa, pese aos grandes avances no seu diagnóstico e tratamento, polo que compre difundir e reforzar todas as medidas preventivas. Es lo más importante, hacerse la prueba del VIH al menos una vez en la vida y cada 6 meses si hay factores de riesgo, es decir, relaciones sexuales no protegidas. Y lo más importante, siempre usar el preservativo. En Ourense hay 650 pacientes VIH en tratamiento. La gran mayoría, el 95%, hace bien el tratamiento y tienen carga viral negativa. Eso significa que además de que su salud y su inmunidad se preserva, no transmiten la infección. Por eso es muy importante el diagnóstico precoz, porque un paciente diagnosticado y tratado no transmite la infección a otros y no se enferma él por sus bajadas de defensas. En 2024 rexistráronse en Galicia 137 novos casos, deles 24 en Ourense. Na actualidade, os tratamentos antirretrovirais son moi eficaces, teñen mínimos efectos secundarios e permiten acadar unha carga viral indetectable, o que impide totalmente a transmisión do virus. Ademais de romper o círculo de contagio, o diagnóstico precoz mellora de forma decisiva a saúde das persoas, prolonga a súa esperanza de vida e prevé novas infeccións. Para facilitar o acceso ás probas, Ourense conta con puntos de información e cribado que ofrecen probas rápidas, confidenciais e de balde. Apoyo positivo en Ourense, queremos incidir en la prevención, en hacernos las pruebas, en si tenemos un resultado positivo iniciar el tratamiento cuanto antes y luchar contra el estigma y la discriminación. Desde asociación tenemos pruebas rápidas de VIH y hepatitis C y todos los asesoramientos respecto a la salud sexual, a la diversidad sexual y a las personas que viven con VIH. También para promocionar y prevenir el VIH con la profilaxis preexposición, hacemos derivaciones directas al hospital y sobre todo ofrecemos ese asesoramiento tan importante en salud sexual y prevención. Jácome investigado por compaginar los ingresos de alcaldía y televisión. El juez ve indicios de un delito de apropiación indebida y cita al alcalde Gonzalo Pérez Jácome a declarar el 13 de febrero en pleno Entroido. El alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, tiene un nuevo y complicado frente judicial abierto. El titular del Juzgado de Instrucción número 1 de Ourense, Leonardo Álvarez, lo ha citado a declarar el próximo 13 de febrero en pleno Entroido, en calidad de investigado por un presunto delito de apropiación indebida por cobrar fraudulentamente su salario. Se trata de una acusación grave que conlleva penas de prisión de 1 a 6 años en su tipo agravado, aplicable cuando la cantidad defraudada excede los 50.000 euros, cifra que se superaría ampliamente en este caso al abarcar varios años de sueldos del actual regidor. El origen de la instrucción está en la querella criminal, admitida a trámite el pasado 26 de noviembre, presentada por Telmo Ucha, quien fuera concejal de Seguridad
de Democracia Ourensana y mano derecha del alcalde en el anterior mandato. El escrito denuncia que Jácome ha estado cobrando ilegalmente su sueldo público íntegro, ya que disfruta de una dedicación exclusiva como alcalde que es compatible por ley con su actividad empresarial privada como propietario y administrador de facto de Auria TV, una televisión que se sostiene paradójicamente con las asignaciones de fondos públicos que el Concello transfiere a Democracia Ourensana. No es la primera vez que la gestión del regidor acaba bajo la lupa judicial. De hecho, Jácome ya está siendo investigado en otra instrucción por presuntamente haber desviado recursos técnicos y personal municipal hacia Auria TV. Aquella causa, iniciada por la denuncia de otro exmiembro de Democracia Ourensana, José Manuel Palacios, señala que el alcalde utiliza cámaras adquiridas por el Concello para su televisión privada y que mantiene a Germán López Vázquez como asesor municipal, cobrando un salario público mientras ejerce de cámara para Auria TV. Sin embargo, la denuncia de Ucha va un paso más allá y pide investigar directamente el bolsillo del alcalde por la incompatibilidad de sus dos facetas. O presidente da Deputación manifestouse hoxe sobre os últimos acontecementos en torno á Praza de Abastos, a súa financiación e a execución da obra que permita o traslado dos placeiros. O presidente da Deputación mantén o seu compromiso de financiamento da Praza de Abastos e aboga por solucionar este conflito. Nós estuvemos sempre a disposición. Na última reunión foi un representante da Deputación, neste caso Rosendo, en representación desta casa, a plantexar unha solución na que a Deputación ponía 200.000 euros, que é o que se nos pediu, para cuadrar esa proposta que se lle facía ao alcalde e que pudera permitir que se paralizara ese desaloxo e pudera permitir que, en definitiva, se rematara fundamentalmente a praza. Porque o que temos que ter moi claro é que aquí non é unha guerra de os que queren que a Alameda queda libre contra os que queren que se manteña. Non, é que eu creo que entendemos que a clave de todo isto é que a Praza de Abastos se remate, acolle os praceiros, que é onde teñen que estar, aí é onde teñen que estar, toda esa inversión que se fixo na Praza de Abastos teña unha utilidade, porque estamos falando de moitísimo diñeiro. A Deputación moviliza 652.000 euros cun forte impulso ás infraestructuras deportivas municipais. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou esta mañá un conxunto de 7 acordos que mobilizan 652.000 euros, dos que 610.000 se destinan directamente á cooperación con concellos e 42.000 a apoiar entidades culturais e deportivas da provincia. Dentro da cooperación con concellos, hoxe toca resaltar un dos aspectos que dende a Diputación estamos cuidando especialmente, en os que estamos actuando, que é toda a política deportiva, neste caso a política de infraestructuras deportivas, concretamente a construción de campos de fútbol e polideportivos. Así, hoxe ratificamos 3 convenios de colaboración cos concellos de Cenlle, de Viana do Bolo e de Vilamarín, que supoñen impulsar definitivamente varias instalacións deportivas. Tamén se lle concede unha subvención ao Concello de Nogueira de Ramuín de preto de 100.000 euros, 95.200 euros para unha obra de beirarrúas e soterramento de redes na travesía de San Miguel, e tamén ao Concello da Peroxa unha subvención de 15.000 euros para a creación dunha praza pública en Pousada. E, en definitiva, estos foron os acordos máis importantes. O presidente da Deputación, Luís Menor, subliñou que estes acordos reforzan o obxectivo estratéxico do mandato, apoiar os concellos con proxectos reais que melloran a calidade de vida da veciñanza, con especial atención ao deporte, aos espazos públicos e ás infraestructuras municipais. A institución provincial homenaxeou o legado de Blanco Amor cun acto diante da súa tumba no aniversario número 46 do seu falecemento. Representantes da Deputación, da Real Banda de Gaitas e alumnos do Instituto Eduardo Blanco Amor reuníronse hoxe diante da tumba de Blanco Amor no cemiterio de San Francisco para homenaxear o 46 aniversario da súa morte. Daniela, en representación dos estudantes, leu un poema. Biosbardos para Eduardo Blanco Amor, cadáver exquisito do Clube de Escritura do IES Blanco Amor. Hai xente que ten páxaros na cabeza, pois eu teño engaiolados no peito. Estes queridos corvos que me saen pola boca, que voen libres entre biosbardos ardentes. Son os anxos, a boa, o lume, o que me sostén nesta constante caída, o arco da vella e a súa neurona. A chave desta fermosa prisión e paixón, a poesía. Estes queridos corvos que me saen pola boca, o roceo teu...
O roce do teu amor, o noso soño, que sobrevive a todo naufraxio. A primeira vez, estes queridos corvos que me saen pola boca, un torrente sanguíneo que anega todo o seu paso polas veas, un furacán furioso e un poderoso trebón, a sutil folla caduca, o derradeiro queixume da conca do Amazonas e unha cobra raptando pola área a túa lingua de poeta, estes queridos corvos que me saen pola boca, como o lobo liscando a súa cea, como a pega e o seu concerto sinfónico cando trepa nas tellas do fallado, a delicadeza da egua de mar, que envolve co rabo a alga, a bella sentada co libro da vida, e a cociña de ferro que ten diante con dúas potas e tres cazos a un tempo, e a auga fervendo na ola e botando por fora, máis alá da distante aurora. O que me salva a vida, eu penso coa man deixando o cerebro a un lado, a miña perdición, a última viaxe, o leopardo comendo un a un as miñas vísceras. Hai xente que ten páxaros na cabeza, pois eu teños todos engaiolados no peito, hai xente que ten páxaros na cabeza. Tamén estivo presente Luís Tosar, que leu un texto de Blanco Amor sobre Castelao, aproveitando que este foi declarado seu ano e que o literato ourensán se adiantou a súa época no análise da vertente literaria de Castelao. Como din os vinguados que enxergan a Galiza con ollos de turistas e como se a cousa non fose con iles. Tras o seu humorismo hai unha perenne éxtase do chau, unha afirmación de fe e unha esperanza proseguinte. Algúns dos seus debuxos valeron por dúcias de mítins, de tratados, de investigacións, e o pobo fixo cos pés das súas caricaturas modismos que ingresaron no idioma, ou trocou o senso de mitos que xa semellaban irreversibles. O deputado provincial José María Lago destacou o legado cultural do autor e a labor de preservación que realiza a Fundación. Un dos nosos máis grandes, ou o máis grande, como dixo moi ben don Luís, intelectual, recordar que o día 5 seguirase celebrando coa entrega do premio de novela longa Eduardo Blanco Amor, un premio que este ano levou o seu récord de participación, a súa convocatoria, con máis de 75 obras que se presentaron o premio. Rebulir recibe o premio Iniciativa Xove 2025 polo proxecto Arredar. Una niña de tierra de moros ha venido a España con cadena. A Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Xuventude, ven de recoñecer a Asociación Cultural e Xuvenil Rebulir como gañadora do primeiro premio do programa Iniciativa Xove 2025, distinguindo o proxecto Arredar como a mellor iniciativa xuvenil presentada nesta edición. A entrega oficial do galardón terá lugar o vindeiro venres día 5 na Cidade da Cultura nun acto institucional organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. O proxecto Arredar, elaborado polo equipo Raiceiras da Asociación Rebulir, destaca pola súa aposta pola participación xuvenil, a dinamización sociocultural do rural e a metodoloxía de aprendizaxe e servizo. A proposta, desenvolvida íntegramente no Concello de Ramirás, foi valorada pola súa contribución á posta en valor do patrimonio local, a creación de redes comunitarias e o fortalecemento do protagonismo da mocidade na vida social e cultural do territorio. Segundo recollen as bases oficiais do programa Iniciativa Xove, este galardón distingue as iniciativas mellor puntuadas pola súa calidade, impacto e carácter innovador, como recoñecemento público o labor das entidades xuvenís galegas. Ademais, Iniciativa Xove enfatiza proxectos con vocación de permanencia, capacidade emprendedora e impacto social no medio rural, criterios claramente presentes na proposta de Rebulir. Para a Asociación Rebulir, este premio supón un impulso ao traballo que a entidade ven desenvolvendo desde hai anos na dinamización xuvenil e na revitalización cultural de Ramirás. O proxecto permitirá dar visibilidade ao compromiso da mocidade ca identidade local, a creación artística e a construcción dun rural vivo, participativo e con futuro.
A Xunta financia este curso un máster universitario a persoas desempregadas para mellorar a súa formación. A Consellería de Educación vén de resolver a convocatoria destas bolsas que cobren o importe da matrícula, con importes entre os 600 e os 800 euros. Un total de 86 personas en situación de desemprego están a completar este curso a súa formación cun máster universitario co apoio da Xunta de Galicia. A Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional ven de resolver a convocatoria destas bolsas que cobren o importe das materias matriculadas por primeira vez. En función do máster, a persoa beneficiaria recibe unha axuda mínima de 591 euros que pode chegar a un máximo de 835. Este ano resultan adxudicatarios destas bolsas 53 mulleres e 33 homes. Por universidades, 33 dos beneficiarios cursan un máster na Universidade de Vigo, 32 na da Coruña e 21 na de Santiago de Compostela. Por ramas de coñecemento, lidera a de Ciencias Sociais e Xurídicas, 59 bolseiros, seguida das de Enxeñería e Arquitectura, 9, Artes e Humanidades, 8, Ciencias, 7 e Ciencias da Saúde, 3. Un ano máis, a titulación máis cursada entre os beneficiarios é o mestrado de profesorado, con 33 axudas concedidas, seguido polo de Avogacía e Procura, 3 alumnos. En total, concedéronse bolsas para cursar 39 titulacións diferentes. A finalidade desta liña de axudas é facilitar o acceso das persoas en situación de desemprego a uns estudos que lles permitan mellorar a súa empregabilidade a través dunha formación avanzada orientada á especialización académica ou profesional que mellora o seu acceso a un mercado de traballo globalizado. Para acceder a estas bolsas, as persoas debían estar desempregadas na data de presentación da solicitude e matriculadas no presente curso académico 2025-2026 nun máster universitario oficial das Universidades Públicas Galegas dun mínimo de 60 créditos, excluídos os créditos recoñecidos, convalidados ou adaptados. Así mesmo, deberon ter rematados os estudos de grao antes do 30 de setembro de 2024. Por terceiro ano consecutivo, os veciños de Alamela, en Pereiro de Aguiar, puxéronse de acordo para iluminar a súa aldea e reunirse para pasar un bo rato. En Alamela non son moitos veciños, pero todos teñen ganas de troula e de pasar tempo xuntos. A súa excusa para facelo tras a desaparición das súas festas é o Nadal, e a iluminación e a decoración é algo que tomaron moi en serio. O artífice de todo foi Brais. Pues en principio la idea fue de Brais hace 3 años que empezamos con la iniciativa de empezar a poner una casa con luces, una luz, 2 luces, y llegamos a este momento que ya ves, está el pueblo todo iluminado. La gente colabora cada vez más está ilusionada, ves la cantidad de gente que el tiempo no nos acompañó, pero vino muchísima gente, estábamos anotados 107 personas. El primer año fue como, bueno, nos juntamos todos y que cada uno traiga algo para comer y para disfrutar. Y bueno, ya es el tercer año y cada vez parece que la gente se va animando más y más. O obxectivo que se marcaron é que todas as casas tiveran luz, e cada un colaborou na medida do posible. Tiveron que botarlle unha man a algúns veciños, pero así de ben quedou. Bueno, ficar moito que eu paro un pouco aquí, pero bueno, a mí gusta que como teñen todo e como están organizando todas as outras reunións, temos todo o mundo colabora. Pouco, moito, cada un que pode. Que é bonito, que é a única maneira de reunirnos todo o pueblo. E antes teníamos festa, pero non a temos. Espera, pero queremos a maneira de reunirse o pueblo. Fillos, a moita xente non. A xente maior queda moi pouco. A minha generación xa vai sendo os que veñen detrás hai moi pouco. Así estamos. Celebrar e estar todos xuntos. Incluso hai quen veu de visita e non só para papar, tamén para desfrutar da paisaxe máxica que se debuxa a simple vista nesta aldea que se achega cada ano un pouco máis ao Polo Norte. Fenomenal, o sea, que es cosa así deslumbrante, ¿no? Nuestra hija vive en la tercera casa, somos invitados. ¿Y ha decorado también ella? Sí, también decoró, también he decorado un poquito. Da alegría, ¿verdad? Venir y ver que el pueblo está así. Venimos todos los años.
Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.